queda este primeiro punto rematado, os sorteos dos integrantes das mesas, e continuamos no seguinte punto do orden do día. Adjudicación da obra denominada Renovación das instalacións de aluminado público co fin de reducir as emisións de CO2 á atmosfera no termo municipal da Habana. Propónse adjudicar o contrato a seguinte empresa: Alumbrados Viarios S.A., precio de adjudicación IVA incluído 493.183,66 euros, precio base de adjudicación 407.589,80 euros, IVE 85.593,86 euros, IVE do 21%, prazo de execución de 8 meses, prazo de garantía das luminarias 10 anos, millora de unidades de obras a executar sin IVA 73.797,53 euros, IVE de mellora das unidades de obras a executar 15.497,48 euros e millora de unidades de obras a executar con IVA 89.295,01 euros. A adjudicación se condiciona a que Alumbrados Viarios S.A. achega a documentación relacionada na cláusula de adjudicación do prego de cláusulas administrativas particulares que rexen no contrato e constitúa a garantía definitiva conforme ao apartado 15 do anexo 1 do prego de cláusulas administrativas por un total de 20.379,49 euros, equivalente ao 5% do precio de adjudicación IVA excluído. En cuarto lugar, declarar que as características e detalles determinantes da selección das adjudicatarios se derivan da consideración global das puntuacións justificadas nos informes técnicos emitidos con respecto aos criterios que dependen do xuízo de valor, máis a puntuación resultante da aplicación das fórmulas establecidas no prego de cláusulas administrativas que rexen a contratación, contrastables en tanto son públicas e de libre acceso na plataforma de contratación do sector público. El enlace al perfil de contratante, considerado Habana, gestión de contratacións. Quinto, dispoñer o gasto correspondente con cargo a aplicación presupuestaria que se cita no informe de interventor incorporado aos pendientes. Sexto, publicar o anuncio de adjudicación no perfil do contratante no plazo de 15 días. Sétimo, notificar a adjudicación aos licitadores que non resultaron adjudicatarios. Oitavo, notificar a empresa adjudicataria do contrato este acordo, citará para a asignatura do contrato que terá na data que determine o alcalde con asignación por secretario que se comunicará ao adjudicatario. Noveno, publicar o anuncio de formalización do contrato no perfil de contratante no prazo non superior a 15 días despois da perfección do mesmo, o contenido contemplado no anexo 3º da Lei 9/2017 de contratos do sector público. E décimo, comunicar ao registro de contratos do sector público os datos básicos de contrato, incluindo a identidade de adjudicatario, o importe de adjudicación, xunto co desglose correspondente ao imposto sobre o valor añadido. ¿Queréis hacer un comentario contra algo? No, como presentar a mesa, visto os informes, visto todo, non sei se onde lle puxeron non para retorcer a documentación para aplicar, perdón. Estamos en posición a la documentación. Parte tamén de unha documentación pública, está toda na plataforma de contratos. Non tenemos nada que en base aos informes, en base á proposta que se fixo. Ben, bueno, eu vou comentar un pouco como tira a comisión informativa. Eu non pude ver ainda os proxectos, a comisión informativa foi o venres, mandou a convocatoria os xoves. Lendo un pouco a documentación que se me enviou, pois vemos que a valoración destas 5 empresas, pois en aspectos objetivos prácticamente a mesma puntuación, hai algunhas diferencias pequenas, pero prácticamente é a mesma puntuación. O tipo de proxecto é moi parecido, non? Por que esta empresa saca máis puntuación que as demais? Pois nos apartados objetivos, que, bueno, por que lín aí, son programación, que teñen a fotos, interpretación do proxecto, experiencias, subcontratas, etc. Eu xa comentei na comisión informativa que me gustaría ver a documentación, quedamos aquí a hora despois do pleno, subo a vela, para saber por que este proxecto que finalmente ganou, que se vai contratar, é tan bo, e os outros son tan malos, non? Por a diferencia que hai nos aspectos subjetivos. Tamén quería saber o tipo de luminaria que é. Aquí se comentara anteriormente nun pleno que segundo a reclamación, a
aquela reclamación que non aparecía, que apareceu despois da empresa Lug, que especificaba que esa luminaria do proxecto que non existía, a Nelson Shark. Entón, quería ver que luminaria van poñer este proxecto que ganou, non? E tamén, evidentemente, a votación de cada partida, non? Bueno, a empresa, como ben dixo o señor secretario, a Lubisa, non? Buscando un pouco na prensa, pois encontramos titulares do tipo, por exemplo, 10 de decembro de 2019 en Oviedo, el Ayuntamiento propone una multa de 30.000 euros para la empresa que gestiona los semáforos, una infracción muy grave por carencias en el servicio. En Sevilla, en 2017, 19 de mayo, la empresa que gestiona los semáforos de Sevilla está multada por amañar concursos. Está sancionada por el Tribunal de Competencia de Cataluña. En Oviedo, 11 de octubre de 2018, Aluvisa planteó el miércoles un plan para gestionar los incumplimientos del contrato. Se apuntan hasta 10 incumplimientos del contrato, menos trabajadores, falta de medios materiales, mejoras no desarrolladas o equipos no instalados. En Cataluña, 24 de febrero de 2017, fraude en los concursos del alumbrado público en 4 ayuntamientos catalanes. El Tribunal Catalán de Defensa de la Competencia sancionará 4 empresas, entre que está Aluvisa. Varias empresas entre que está Aluvisa coordinaron sus comportamientos para manipular los concursos públicos en varios ayuntamientos, una sanción de casi 300.000 euros para Aluvisa. En La Coruña, trabajadores de la empresa concesionaria de semáforos denuncian más despidos. El personal los acusa de incumplir condiciones del contrato del ayuntamiento con el que generan el concurso. Bueno, esto un pouco que busquei é o que apareceu desta empresa, da Aluvisa. Por eso, bueno, dado todo o proceder, vendo estas cousas, vamos sobre todo a votar a favor. Pouco máis, agora que se contrata esta empresa, pois que se mire que se fagan ben as cousas, que a luminaria que poña, que cumpra os requisitos, xa non digo de outra luminaria que non existe, pero si de uns requisitos fiables, é que o proxecto vai adiante, porque está ben que veña $500.000 de euros para un proxecto, pero o importante non é que veña $500.000 de euros, o importante é que ese $500.000 de euros que vale para facer unha actuación de calidade, e que os vecinos e veciñas pois saquen un rendemento dese $500.000 de euros que é certo que non ven do Concello da Baña, pero tamén é de carto público. E nada máis. Bueno, está claro que a empresa que leva esta obra non ten a mellor prensa, dende logo. Non hai nada que evite que se presente ao concurso, e que o gane neste caso. O que está claro que tenemos que estar pendientes, hai unhas garantías que hai que verificar, vai haber un jefe de proxecto que estará ao tanto do tema e tenemos que, bueno, pois, estar pendientes de que se cumpla o que se establece no contrato. Bueno, se me permites incidir, non é que teña mala prensa, que ten casos judiciais. Sí. Unha cousa da prensa que diga a prensa que queira, outra cousa é... Non, refírome mala prensa, refírome a ten título procesos coloquial. judiciais en Cataluña, en Coruña, en Oviedo, en Sevilla, e busquei 5 minutos. É dicir, non tive un tempo que a Comisión Informativa foi o grande. O certo é que, bueno, non hai nada que impida que se presenten. Aquí, pois, o tema é así, é a que fixo o mellor proxecto ou a que se considerou os técnicos neste caso que fixeron as valoracións, non temos outra capacidade. Entonces, confiemos en que as cousas vayan ben, non só confiar, sino tenemos que estar pendientes de que se fagan de acordo aos pliegos, as garantías, e que cumplan os procedimentos que así se marchan. É certo, é decir, vendo eso, podemos poñer entre comillas, o certo que hai que facer un seguimento asistivo, que isto é unha axuda que dá a idade, non solamente o vai haber control doble, claro, con todas as cousas. Ben, pois tamén é o que dicía, as luminarias a veces pensamos, pois xa o director de obra que debe eso, pois que se asusta o proxecto porque se lleva as causas de incompatibilidade. Bueno, pues dito isto, procedemos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, pues damos paso ao terceiro punto do orden do día. Aprobación Plan Marco 2020-2021. Nada, comentar os camiños, bueno, que son La propuesta es aprobar el proyecto del Plan Marco, acceso de de millora de caminos municipais de acceso ás parcelas agrícolas 2020-2021 na Baña, acceso a Sagra de Portochán, Martella e Cabanas, Braña de Busende e Narmida.
y el importe total es 59.679,62. Los gastos subvencionables 49.322,00 euros. Na reunión que tivemos entre moitos camiños e sobre todo os criterios que poñen desta vez na orden, consideramos e así fixamos saber de que os que máis prioridade, sobre todo por o tema das parcelas agrícolas, pois eran ese escapa, que o Porto Chamo parece de recibo. Hai moitos máis que podían ir, claro que sí, pero o do Porto Chamo, o de Cabello Martelle para Cabanas alá de Campo de Parrozas, o da Raña de Gosende, que ahora mesmo pois aquela Raña de Gosende que as volveron a reconducir para o tema de parcelas agrícolas, prados e todo para o Carmillo, pois están en condicións ínfimas totales. E depois o mantenimento da lei do camiño dos pozos de Almeida, que, bueno, de que se arreglou xa veces, os años tamén que tema da maquinaria moitas veces, pois, trae eses problemas. Pero, bueno, eses 4 reíban perfectamente, pois, collían eses 4 camiños, que tamén a orden pon que máximo 4 camiños, por tanto, coincide plenamente en este proyecto. Sí, nos, que comentei naquela comisión informativa, ou reunión despois da comisión informativa, non sei se entrou na propia comisión ou non, que tamén creo que estes 4 camiños que son escollidos racionalmente, que son beneficiosos para os veciños e veciñas. Ainda non me mandaron o proxecto, dixeron que me iba a mandar, despois o propio proxecto non pude ver o diseño técnico nada do propio proxecto, pero sí, estes 4 camiños, 2 deles son, igual que dicen, cando tratamos o tema do POS, 2 deles son os anteriormente propostos por Compromiso por Galicia, 2 deles están na proposta de Compromiso por Galicia para este plan marco, que eu mesmo expuse nesa mesma xuntanza que acabo de mencionar. Entón, simplemente vamos a votar a favor, estamos moi de acordo, e esperemos que, como dicimos sempre, que as actuacións se asusten o proxecto e que sean de calidade, para que sexan duradeiras. Nada máis. Bueno, pois nada, o dicto que van estes 4 camiños, ben é certo que podían ir, se houbera capacidade, se pudera, pois, outros 4 máis e outros 4 máis. Vamos a intentar ir, bueno, pois, por tramos, e según prioridades, bueno, habrá veciños que noutras parroquias consideren que é máis prioritario o camiño, pero, bueno, de alguma maneira hai que tomar unha decisión en consenso e leválas para diante. Entonces, se vos parece, procedemos á votación. Votos a favor. Ben, sin máis puntos no orden do día, pois estamos por finalizar este plano.